tedes máis que engadir, pasemos ao seguinte tema. Como son as ofertas? Nas grandes superficies as ofertas son máis grandes porque hai moitos produtos e nos tendas de barrio non hai tantas ofertas porque non son que se diga non hai tanta xente. Para as tendas de barrio tamén poden chegar a ter bastante grandes ofertas. En as grandes superficies, como no Eroski, pode haber unha oferta de 2x2. Compras 2 produtos dun tipo e pagas 2 euros. Pero tamén, a veces, nas grandes superficies hai ofertas moi grandes. En as tendas de barrio, A Daniel. As tendas de barrio e as grandes superficies teñen unhas ofertas moi similares. Pero as grandes superficies, aunque sea por só 10% de desconto, son maiores. Eso non ten que ver. Hai tendas de grandes superficies que depende tamén da temporada, poden ter máis grandes ofertas e outras que estén de tendas de barrio teñen ofertas en distintas temporadas. Entón, os dous tipos de tendas van engañando. Pero nas temporadas de rebaixas sempre teñen rebaixas maiores. Como se dixen antes, eso non ten que ver. As ofertas son moi similares nas dúas tendas, aunque se diga que nas tendas de grandes superficies os precios son máis baixos, moita xente aproveita e vai aos rebaixas das tendas de barrio porque os produtos son de gran calidade. Pero actualmente é mellor ir ás tendas de grandes superficies para comprar marcas blancas e así non gastar tanto dinheiro. Pero tamén gastas en combustible. Pero vale a pena ir a gastar combustible e vamos a hacer unha compra grande. Además, pode haber tendas de grandes superficies no teu pobo ou na tua cidade. Nas tendas de barrio tamén se pode facer unha compra bastante grande. Se non tedes nada máis que engadir, pasamos ao seguinte tema. Como proporciona seguridade ás cousas persoais e ás persoas? Nas grandes superficies dispoñen de cámaras de seguridade e de taquillas para guardar as cousas que o cliente ten. Que nas tendas de barrio, como son pequenas, o vixiante xa pode vixiar todo. Pero nas grandes superficies, aunque sexa máis difícil topar o ladrón, pode ser que haya máis seguridade porque as cámaras gravan e despois poden buscarlo. E nas tendas de barrio non suele haber cámaras de vigilancia. Non é tan difícil, é máis difícil buscarlo. Pero nas tendas de grandes superficies, tranquilamente, o ladrón pode estar encapuchado e non poder recoñecelo. Pero o secreto se daría conta, porque non é normal que unha persona vaya correndo por aí con unha cousa na mano. Nas tendas de barrio, nas grandes superficies, nas tendas de barrio, hai ladróns
que quitanlle a etiqueta ou a alarma para sair como se fueran por as portas destas que hai, por exemplo, nas tendas de superficies ou nos supermercados, que son saídas para sair sen compra. Tranquilamente non lles pita a alarma, pero non se dan conta os dependentes nin nada, porque é unha tenda moi grande e non poden estar pendentes de todo. Pero nas de barrio, como son pequenas, o dependente pode mirar se alguén que está quitándolle aí a etiqueta. Pero nas tendas de grandes superficies se sabe se o ladrón pasou a pagar. Como se dixen antes, hai moita xente que entra nas tendas de grandes superficies e sae sen compra por a mesma saída, que poñen moitas saídas en compra. Entón non saben se leva algo ou non. Pero para levar un obxecto na man, como que se ve? Tranquilamente pode levar unha chaqueta ou algo así e esconder o produto debaixo da chaqueta. Pero notarías un bulto na chaqueta. Pero se unha chaqueta algo larga ou así, normalmente non levan unha chaqueta moi ajustada e meten no bolsillo. Meten así, levan así tranquilamente, pasan nos bolsillos. Ainda así, aunque lle noten o bulto, moitas persoas levan o monedero ou a carteira nunha chaqueta, tamén notase. Como eles os da tenda non saben se a carteira ou un obxecto robado, non poden distinguilo, al menos que o cachen. Que tamén poden metelo no bolso. Pero na chaqueta, un monedeiro non vai marcar como se tuveras un balón, que se diga. É un exemplo, pero os ladróns tampouco soen robar así en secreto, tampouco soen robar obxetos moi grandes como un balón de fútbol. Soen robar cousas pequenas, como, por exemplo, cousas que sean, como por exemplo xoias ou así, que estén aí, os guardan nos bolsillos e nada se dá conta. Pero de cando se ventan xoias nas grandes superficies? En Carrefour, por exemplo, hai un lugar que é unha xoiería, pero dentro, onde están os obxetos. Pero en o Carrefour, por exemplo, como dixeche ti, hai moita seguridade, porque hai moita xente pasando. E queiras ou non, sempre van estar vendo para as persoas, non vas así, mirando recto. A parte dependente daríase conta que as xoierías non suelen estar con moita xente. Estaría dicindo, por exemplo, que eres destas xoias, de que así. Pero non digo que tenen que ser xoias, as xoierías sei que están bastante vigiladas, pero nos supermercados normais poden robar calquera cousa que non sea unha xoia, que este aí nunha estantería que sea pequena, e esa levan para a súa casa e nadie se dá conta. Esa ten pasado. Se non tedes nada máis que dicir, cambiamos de tema. Dicirme algo sobre o consumo que facemos e transportarnos na tenda dentro da nosa localidade? Vale a pena, por exemplo, facer unha viaxe a Coruña, por exemplo, a unha grande superficie para comprar algunha compra grande, porque aunque gastes combustible, vale a pena porque quedache unha compra para un mes ou dous. O que é que gastar de consumo gasolina é bo para unha gran compra. Pero como dixo anteriormente, nas tendas de barrio tamén se podería facer unha grande compra. Ademais, para ir a unha tenda de grandes superficies que non suele estar nun pobo, suelen estar nas cidades,
Pois non podes ir en coche ou en transporte público. E aparte de que tens que gastar dinero no combustible, tens que contamina no medio ambiente. Para ir a unha tenda de barrio que queda cerca da túa casa, podes ir andando e ademais ou en bicicleta e ademais faces exercicio é mellor para a salud. Pero nas grandes superficies suele haber parkings, que, por lo tanto, reduce o consumo que se diga, tamén hai aparcamento para ir ás grandes superficies. Do consumo, para reducirlo, podemos ir en transporte público ou coller un taxi. Ainda así, como dixen antes, calquer tipo de transporte pode ter menos a bicicleta ou ir andando, simplemente contamina o medio ambiente e, ademais, ainda que haya coches eléctricos, tardan moitas horas en cargar e tardarías un montón. Pero o transporte público úsase un vehículo para moitas persoas, por lo tanto consume menos, sí, gasta menos combustible para moitas persoas. Pero se vas a unha tenda de grandes superficies para facer unha compra masiva, non podes levar toda a compra no autobús, xa que non che cabe, tendrías que metela no maletero. Pero podela levar nun taxi. Pero nos taxis son moi caros, xa que cada pouco tempo cobran moito. E imagínate que vas a unha cidade desde Moaña, a Vigo, por exemplo, a Carrefour a comprar, e que se hai semáforos en vermello, o tempo que este o semáforo en vermello vai te cobrando. E gastarías un montón de dinheiro. Tamén hai outra opción de poder ir en un taxi eléctrico, porque por moito que gaste, como dixen antes, vale a pena porque non consume, que non contamina. Porque os taxis eléctricos son para a cidade moi bons. Ademais, como dixestes ti, para ir a Vigo, podes ir no barco, que o ticket do barco non é demasiado caro, ademais tampouco contamina. Pero pensa, se ti vives un pouco lonxe do porto, tens que ir ao porto e despois ir a Vigo, ir hasta a tenda de superficies, que non suele quedar cerca do porto, e despois ir hasta o porto coa compra masiva, que sería un montón, e despois para ir a túa casa outro tramo con a compra masiva, e sería moi pouco útil. Pero podes chamar un amigo ou un familiar que te veña a buscar. Aí así, se te leva no coche, o coche contamina, e sería malo para o medio ambiente. Pero se é un coche eléctrico... Tamén se pode comprar por internet. Eu teño unha página para comprar por internet. A veces te timan por internet. Alex? Non sempre teñen que timarte se atende de calidade e de confianza. As tendas famosas como Carrefour ou Eroski ou calquera desas nunca timante porque, por ser tan famosas, teñen moi boa calidade. Sara? Pero tranquilamente, por a compra ou se por internet, podería haber un fallo e non comprarías nada, e perderías o dinheiro. Podría reclamarlo e devolveríanche o dinheiro. Pero ese é un fallo, o dinheiro ou así, se non lles chega a información de que pagaches. A lo mellor pensa que estás mentindo e podenche echar a bronca. Pero podes enseñarlle, por exemplo, dándolle de historial en internet, sabe que foche a esa página. Pero ainda así, aunque foses esa página, no historial non marca que ti compraches nesa página.
historial de internet. Que unha vez entrado no historial nunha página de internet para comprar algo, sempre ábreche outra página para pagar. E para pagar obrigache a poñer o PIN. E cando poñes o PIN, ponche outra página. E así xa te queda marcado. Pero ese é o historial por algún fallo, borrase. E ademais, como vais a enseñarlle o historial? A dicirlles que veñan á túa casa a comprobarxo? Non teñen tempo para venir, teñen moitos pedidos e moito traballo. Pero podes sacarlle unha foto con móvil a enseñarlle o que fixeche, ou senón con móvil, cun móvil HTC, por exemplo. Pero a lo mellor non saben que podía ser unha foto trucada, non saben, non te confías se non tes unha proba verdadeira. Pero se te pos diante, sacas a foto da pantalla do ordenador e poste ti diante coa túa cabeza, pero que se mire que eres ti, sabe que non é trucada, que é de verdad. Porque non vai a ser un Photoshop, por exemplo. Noa, Ese é o ordenador de outra persoa. Pero saben que... zapato. Se non hai nada máis que dicir, cambiamos de tema. Cal é o alegato final? Daniel. As tendas de barrio son mellores porque todos temos a necesidade de ter unha tenda de barrio ao lado das nosas casas. E ademais non gastas gasolina e faz exercicio. André. Hai máis variedade de produtos, ofertas e máis oportunidades de traballo. Hai moita seguridade e nas grandes superficies hai baños. Son moito mellores as grandes superficies.